Moitas persoas pregúntanse como sería que os reis viñasen ao seu pobo ou que os reis mismos os invitasen a palacio. Pois temos hoxe con nós a Carmela López, alcaldesa de Burela. O pasado 17 de xuño viñeron aquí os reis e recibíchelos ti aquí no Concello. Coméntanos un pouco como foi toda esa experiencia e que os motivou a vir aquí. Ben, pois a motivación da visita foi a pesca. Como ben sabes, que eres burelesa, pois para nós é un sector moi importante. Chamaronme un mes antes de Palacio Real, non o creía, teño que dicilo. Chamaron ao número do Concello, ao fixo, e a administrativa que recolleu a chamada díceme, ven rápido, que tienes que devolver unha llamada que non te la vas a creer. É certo que cando me puxo o número, dixen, Palacio de la Zarzuela. E digo, bueno, pois vamos chamar. Entonces, colleume o responsable de protocolo de Casa Real, díceme, alcaldesa, supongo que ya sabes por que te llamo. Eu dixen, facía 15 días que gañáramos a Copa da Raíña, porque 7 veces non campeóns de Copa da Raíña, o Burela FS femenino. Entón dixenlle, a ver, acabamos de ganar la Copa de la Reina, me imagino que es por eso. Dixeme, no, a verdade é que eu non levo deportes, chamo porque os reis do país van a visitar Burela. Sí, esa foi o primeiro encontro que teño así coa Casa Real. Díxome tamén, non podes decírselo a nadie, isto é secreto de Estado. Eu sempre quixen formar parte dunha trama como esta. E nada, despois os traballos de campo comezaron máis ou menos 3 semanas antes, na que veñen varios equipos de protocolo, de prensa, de seguridade, para preparar pois esa visita que durou máis ou menos 3 horas. Que lles enseñaches de Burela, que puderon ver? Mira, cando en esa chamada, cando chaman ao alcalde ou a alcaldesa, justamente é para decidir que puntos da tua vila consideras que deben visitar. Eu tiña claro que era unha visita institucional para o sector pesca e dixenles, a ver, por suposto hai que ir tanto á cofradía, o que é o muelle vello, non? Donde antes se vendía, e teñen que visitar o noso barco museo, por favor, porque é unha joia para nós. Aceptaron os 3 puntos, viñeron, pois eso, xusto o luns das festas, viñeron a visitar as diferentes ubicacións e aceptáronas, sin problema ningún, a pesar de que estaban separadas, non tivemos que utilizar pois autobuses para prensa, tivemos que cortar no momento en que pasaban determinadas calles, pero ben, foron os 3 puntos que eu tiña claro. Ademais, invitáronte a ir ali a Palacio no día da Hispanidade. Como viviches eso? Como foi o momento? Vivino con moita cercanía, porque esas 3 semanas nas que preparas a visita, pois coñeces a moito persoal de Casa Real, e a verdade é que cando chegas ali abrenche as portas igual que nós delas abrimos aquí. É Palacio, que moita xente pregúntase como é Palacio, é tan grande como parece? Sí, ten moitísimas salas, é visitable, co cal calquera de nós pode ir en calquera momento. Sí que é verdad que ese día é como máis especial, porque funciona, colócate nos diferentes salóns que hai, que son maxestuosos, non? Como nos esperamos de calquera palacio, a nivel obras de arte, tapices, todo, a carpintería, o suelo, os materiais que se utilizan, como calquera palacio que podemos visitar do noso país, con normalidade. Eu vivino con total normalidade, a verdade, coñecendo persoas moi interesantes. Tocoume a Sala H, eu denominei a Sala da Ilusión, porque no resto das salas había personalidades que acostuman ir, me imagino que todos os anos. En a Sala H notábase que non íbamos nunca, porque había moitísimas persoas cos móviles sacando fotos a determinados detalles que había no salón, ou a determinados momentos, non? Cando te sacan da sala e xa vas a ese salón grande onde se fai o saúdo. Entón, nada, a Sala da Ilusión, de vivir un día algo que non é habitual. Pois sí. Carmela López, moitísimas gracias. Gracias a vos por escoitarnos.